Viuse ao longo deste debate que hai dúas formas de entender o noso país, Galiza. Por un lado está o modelo que representa o Partido Popular e das forzas subordinadas a Madrid, e por outro está o modelo que representamos desde o BNG, que se basea en que temos que ter confianza en Galiza nun momento no que máis que nunca se necesitan novas ideas. A onde nos conduce ese modelo da subordinación do PP? Pois a unha crise demográfica que cada vez é máis aguda, a un retroceso nos nosos sinais de identidade, a ver o emprego e a industria constantemente en crise, ou comprobar como a xente nova ten que emigrar de novo, ten que emigrar outra vez ante a falta de oportunidades que hai aquí. Vemos que, en definitiva, o balanzo que nos deixa o Partido Popular de Galiza é un país máis pequeno e onde os galegos e galegas viven peor que fai 10 anos. O modelo do BNG baséase na confianza que temos no país e, desde logo, na convicción de que quen mellor que os galegos e as galegas para tomar decisións sobre o noso futuro. Un futuro no que, o decimos con claridade, nos aspiramos a máis, aspiramos a superar o actual estatuto para que teñamos un novo marco que nos recoñeza como unha nación e que nos permita ter máis ferramentas para proteger a sociedade galega e para defender os dereitos deste país e que teñamos futuro. Un novo marco no que, ademais, consideramos que é importante ter un concerto económico, porque iso permitiranos que a chave dos nosos cartos estea en Galiza e non en Madrid, e que teñamos máis recursos para a sanidade, para a educación ou, por exemplo, para a reconstrucción. Porque o que está claro é que Galiza non pode reducirse a ser un eslogan electoral. Porque o señor Feijóo en campaña, moito Galicia, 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 pero en 11 anos non foi capaz de conseguir ni unha soa nova competencia. Moito Galicia, Galicia, pero é que nos asinou un sistema de financiamento no ano 2010 que nos discriminaba e nunca lle reclamou ao señor Rajoy cambialo. Moito Galicia, Galicia, pero mirou para outro lado mentre Rajoy incumplía as súas promesas sobre o AVE e nos subía as PHs da AP9. E moito Galicia, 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 pero prohibiu, sigue prohibindo que se podan ensinar as matemáticas en galego. E Galiza non pode reducirse a ser un eslogan electoral. Para defender Galiza hai que ter as mans libres. E xa o vimos neste ano. Un deputado do BNG fixo máis por Galiza nun mes que o señor Feijóo en 11 anos. E se cun só deputado en Madrid fomos capaces de poñer Galiza no mapa, que non seremos quen de facer cun goberno liderado polo BNG que teña as mans libres para defender os intereses dese país? Porque isto é o que necesitamos os galegos e as galegas. Graciñas.